bisexual, ou iso creo. Cada vez que o afirmo síntome unha intrusa, pero sei que son bisexual, ou iso creo. Se me poño a recordar, en ningún momento da miña vida neguei que me puidesen gustar as mulleres. Cando alguén o preguntaba, outra xente negaba rotundamente. Dicían, non, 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 eu nunca tería algo con unha muller. E eu non sabía como podían saber tan rotundamente. Continuou a miña vida
ensinar